Ponte nas Ondas é unha asociación que naceu no ano 95 en Salvaterra de Miño e Monção. Por que naceu en esta data e en este lugar? Porque coincidiu coa inauguración dunha ponte física que unía Salvaterra de Miño e Monção, é dicir, o Condado na Galiza e o norte de Portugal. Os que vivíamos alí en esta época sabemos que eso representaba para toda a población un feito moi especial e moi importante, porque previamente a esa situación tiñamos que pasar o río en barcas. Entonces, un grupo de profesores e profesoras que levábamos algún tempo traballando no eido da radio escolar, pensamos que non deberíamos ser alleos a este acontecemento. E pensamos que, xa que se iba a inaugurar unha ponte física no río Miño, nós podíamos inaugurar unha ponte virtual, que foi Ponte nas Ondas. Ese día, o 26 de marzo do 95, se reuniron rapaces e rapazas galegos e galegas en Salvaterra de Miño nun estudio improvisado na Casa da Cultura, e en Portugal, na emisora Ecos da Raia en Monção, que nos deixou as súas instalacións. O éxito foi abrumador, de tal forma que nós pensábamos que ese día era a inauguración física da ponte do río e a inauguración virtual da ponte nas ondas, pensamos que sería unha actividade que tendría ese recorrido de un día. Pero o éxito, como digo, foi tan grande que nos obrigou ao ano seguinte a volver a facer novamente Ponte nas Ondas por segunda, por terceira vez, e chegamos hasta este ano que estamos cumplindo o 27 aniversario. Ao longo destes anos podemos destacar como un feito clave para o desenvolvemento da nosa asociación o ano 2000, porque foi cando, a vista de que a situación de que tiñamos que cada ano incrementar, porque había máis escolas, máis galegas e portuguesas, máis interesadas, tuvemos que sentarnos a unha mesa e reflexionar sobre aquilo que tiñamos na man. Dímonos de conta de que tiñamos, por un lado, a radio, que era, digamos, o noso emblema, o estandarte, o que pretendíamos que se difundira en todas as escolas, e por outro tiñamos que loitar polo patrimonio común, que creíamos fervientemente todos os que participábamos en este proxecto, que era unha das cousas máis importantes que tiñamos que traballar. E entonces, sobre esos tres chanzos, afirmamos a nosa asociación. Primeiro, por en relación ás escolas galegas e portuguesas; segundo, os medios modernos de comunicación e terceiro, traballar e difundir o patrimonio común. Para esto, durante todos estes anos, pois, diseñamos multitude de actividades, desde mostras do patrimonio, mostras da oralidade, certámenes de recolla de patrimonio inmaterial, certámenes de recolla de patrimonio fotográfico, traballamos o eido da música, estamos dinamizando nas escolas galegas e estamos tratando de facer o mesmo nas portuguesas, a implantación da radio escolar como unha forma de transmisión do patrimonio, e en esta xeira levamos 27 anos. Ora, o projeto Ponte nas Ondas iniciou-se, como já foi dito, em 1995 e eu, como professora de um agrupamento de escolas portuguesas, comecei a trabalhar com os alunos no ano 2000, portanto 5 anos depois. Foi um projeto fantástico para os alunos, inovador, com pedagogias completamente diferenciadas daquilo a que eles estavam habituados, portanto saiu-se do espaço da sala de aula para integrar outros aspectos e além disso, portanto, houve também da parte dos alunos um grande interesse em pesquisar o que é que existiria do outro lado da ponte, não é? Apesar do património e da distância ser muito curta, os alunos efetivamente reagiram muito bem e mostraram muito interesse em trabalhar neste projeto. Foi, como eu já disse, um projeto muito inovador, porque isso fez com que os alunos abandonassem um espaço tradicional para incorporar novas atividades nesse seu dia-a-dia escolar. Portanto, o projeto iniciou-se com, nós no início levávamos os alunos à rádio aqui em Tui, portanto, a cerca de 1 quilómetro da nossa escola. Como é que operacionalizávamos tudo isto? No início do ano, escolhia-se um tema, Os temas faziam parte integrante do nosso plano de atividades ao longo do ano e durante o ano os professores iam trabalhando com os alunos essa temática. Pronto, isso depois culminava com uma apresentação de radiofónica, neste caso em Tui, os alunos iam lá, portanto havia transportes para os alunos e houve um intercâmbio muito grande com os alunos das escolas portuguesas e os alunos das escolas galegas. Foi uma experiência muito inovadora e que fez com que os mais novos chegassem à conclusão de que havia um património comum às duas margens do rio. Portanto, a Galiza e Portugal não se esgotavam no rio Minho. E há até um historiador nosso, que é o Oliveira Martins, que fala da Galiza de aquém e de além Minho, o que mostra essa conjugação e essa interpenetração de culturas. E isso foi muito importante para os nossos alunos, portanto, constatarem que nós somos uma mesma nação, um mesmo povo, não é? Quando durante muitos anos vivemos de costas voltadas, e este projeto fez com que nós pensássemos que não havia um eu, mas sim um nós. Portanto, foi realmente uma experiência brilhante, inovadora, e foi tão inovadora que se mantém até aos dias de hoje, não é? O projeto foi evoluindo, claro, foi incorporando outras ações, outras tecnologias, mas o que é um facto é que é um projeto que perdura no tempo e que se mantém até agora. Portanto, a inovação está aí, continuamos a inovar. Foi uma mais-valia, efetivamente, para os alunos portugueses. Ponte nas Ondas, ao longo destas dúas décadas, pois demostrou que é un modelo de boas prácticas con un patrimonio que está compartido entre Galiza e Portugal. Somos unha ONG consultora da UNESCO para o patrimonio cultural inmaterial, a única ONG consultora en Galicia, e, por tanto, este modelo que no mes de decembro pois contamos que sexa recoñecido pola UNESCO no rexistro das boas prácticas, consolida unha traxectoria de 27 anos que estamos celebrando na posta en valor dun patrimonio compartido, non? A Convención da UNESCO do ano 2003 recoñece que a escola pode ser un novo contexto de transmisión do patrimonio cultural inmaterial. E iso, desde o ano 95, foi o que fixo Ponte nas Ondas de poñer o patrimonio común nas escolas galegas e portuguesas, non? Nunha experiencia innovadora, integrando a radio escolar, o patrimonio vivo e as novas tecnoloxías, non? A partir de aí, diferentes accións pois, foron realizadas, entre as que podemos destacar pois aquela candidatura presentada á UNESCO do Patrimonio Común Galego-Portugués no ano 2004. Ao longo desta traxectoria, pois pasamos das cintas de cassette dos primeiros programas do ano 95 aos podcasts que estamos facendo hoxe co alumnado galego-portugués, non? Realizando obradoiros nos centros educativos e impulsando a radio como un medio para integrar o que é a oralidade, non? Que é a base do patrimonio inmaterial, non? E sobre esa base, sobre ese patrimonio cultural, temos unha cultura compartida, galegos e portugueses, non? Un patrimonio extenso que non só se circunscribe a Galicia e Portugal, sino que está espallado por todo o mundo a través da diáspora galega e portuguesa, non? Por tanto, ademais diso, tamén Ponte nas Ondas contou coa colaboración de persoas portadoras, de músicos, de artistas que quixeron colaborar con esta experiencia, achegando creacións propias ou achegando recreacións deste patrimonio inmaterial, non? Por así dicilo, o que está a facer Ponte nas Ondas é a retransmitir este patrimonio nun contexto novo, no contexto de novas tecnoloxías, no contexto de internet, de dixitalización, e tamén cumprindo un pouco cos obxectivos de desenvolvemento sustentable, non? No que a diversidade cultural é unha aposta, non? E iso é o que nós facemos.